gracias aquí acompañándonos. Decimos que me siento muy contento darle enhorabuena a Carlos Solla. Tamén teño que darle gracias a Carlos Meisone, a Miguel Mourinho e outra tanta xente, pero bueno, con eles son co que máis trato sobre este premio, que fan un traballo formidable, moi bonito. Sempre están aí aparecendo na prensa con os seus traballos a realizar. Entón, decirle que conten con nós e mentre estemos aí este premio vai seguir para adiante. Isto, como decíamos el año pasado, se empezaba a coller raíces, bueno, pues ahora digo que está ben enraizado, isto xa non vai caer. Entón, pues espero po ano estar aquí outra vez con todo vos, dando este premio. Miren, o Holocausto Zacoi é a obra dun galego que non sabe como conter o seu desazo, o seu desacougo e a súa carraxe, porque todos somos conscientes, todos sabemos que se ten legislado en prexuízo da cultura galega, que se ten legislado en contra da súa concreción máis sublime, que é a lingua, e é o galego o que nos fai galegos. É o galego que nos fai galegos. Dende logo, sexan vostedes conscientes de que nós somos a fronteira final. Detrás de nós non hai nada, non hai ninguén. Nós, insisto, volvo citar a Castelao, nós pechamos a compaña que ele enrestrara a súa alba de gloria. E paso a ler os poemas. Ben, chegamos ao final do acto. Para rematar, para clausurar este acto de entrega do Premio Victoriano Taibo, van a intervir, en primeiro lugar, Carlos Meisone, director do Instituto de Estudos Milloranos, a continuación, o alcalde de Gondomar, Fernando Guitián. Estamos aquí por cuarto ano consecutivo e non por obra e graza do Espírito Santo, como se decía noutros tempos, senón porque quere a entidade local de Morgadans. En estes tempos, que non sabemos moi ben para onde van, é bastante dicir que poidamos estar aquí. Os que traballamos no campo da cultura e da educación sabemos que cando as cousas veñen viradas ou ben as viran ou hai que nas vira, o primeiro que a moito se lle ocorre é cortar, agora dice recortar, nestas cousas que non se ven, non hai actitude menos inteligente que esa. E non por eso menos reiterado, sucede constantemente, pero deixar de investir en cultura, deixar de investir en conocimiento, deixar de investir en investigación é o maior erro que se pode cometer, porque este é un dos poucos bens inesgotables e que son garante de futuro. Por iso quero reiterar un ano máis o noso reconhecemento á entidade local de Morgadans e moi especialmente ao seu presidente Urbano Esperode, que confiou en nós para xestionar este premio, puxo a nosa disposición os recursos necesarios, facilitou-nos o traballo, o que é máis importante nestes tempos, mantivo o seu compromiso coa cultura, coa creación poética e coa figura de Victoriano Taibo. Ben, sabedes que para que hoxe este acto se poida celebrar houve que dedicarlle moitas horas de traballo, horas de generosidade desinteresada e de moitas persoas, pero moi especialmente quero
mencionar a Miguel Ángel Moudiño, porque todos os anos foi o que usa o teléfono, reclama, chama, avisa, corrixe probas, envía textos, en fin, todas esas cousas que levan moito tempo e moitas horas. Ao longo destas xornadas de finais de setembro, se non recordo mal, finais de agosto, principio de setembro, na aula de cultura Ponte de Rosas, tivemos longas horas de discusión, de lectura previa e discusión despois, acalorada incluso en algún momento, pero discusión que tuvo un froito excelente, e ese froito excelente foi o local que sacou de Carlos Soller. Ese xurado, antes o citou Marta, pero a mí gustame citalo, porque tamén quero aclarar unha cuestión. Estaba constituído por Gonzalo Navaza, veciño de Peitieiros, profesor, escritor e todas esas cousas, que xa se sabe, pero veciño de Peitieiros, por Silvia Penas, que gañou, é unha das gañadoras da segunda edición, por Loretti Fariña, que ganou o ano pasado, por Marta da Costa, a nosa presentadora de hoxe, poeta, etc., veciña de Peitieiros, por Miguel Ángel Moudiño, escritor, todas esas cousas que xa se saben, veciño de Gondomar, e por mí mesmo, que facía de apuntador, de secretario, tamén de Gondomar. Estas cousas tamén hai que dicirlas. Creo que foi unha decisión moi acertada entre 47 orixinais premiar a Carlos Solla. En fin, os meus parabéns a Carlos Solla por a gran edicia que temos, que agora xa hai unha colección de libros, e eu, a verdad, leín, e recomendo a todos que leades este libro cunha... porque hai un libro que ten, se o decimos finamente, unha ironía moi fina, o de fina reiterada, pero máis ben eu diría que ten unha mala hostia, e esa é a grandeza do libro. Amigas e amigos, boas tardes. Pareceme participar neste convite e facer a clausura do cuarto premio de poesía Vitoriano Taibo. Quero agradecer en nome fundamentalmente do Concello de Gondomar, penso que de todos os veciños e veciñas, a iniciativa e o bo traballo que está a realizar o Instituto de Estudios Miñoranos na difusión da nosa cultura e da nosa identidade como povo. En este caso, agradecer tamén en nome do Concello de Gondomar, de todos os veciños e veciñas, ou veciñas e veciños, mellor dito, a entidade local menor de Morgadáns, a súa implicación e a súa colaboración co IEN neste premio que xa leva, xa se dixo aquí moitas veces, 4 convocatorias con unha boa acollida que incluso ten máis de 40 orixinais presentados ao premio. Penso que estas iniciativas de colaboración entre as entidades culturais e as administracións públicas son o camiño a seguir e son o referente de un bo xeito de facer as cousas. Por suposto, contades con o noso apoio dentro do Concello de Gondomar. Neste caso, neste premio, o Instituto de Estudios Miñoranos xestiona o premio e a entidade local de Morgadáns, menor de Morgadáns, o sufraga cun premio metálico ca figura e ca edición do libro. Felicito ao autor premiado, Carlos Solla. Quero facer extensiva esa felicitación, entendo que de todos os veciños, de todas as veciñas e veciños de Gondomar, de toda a veciñanza, quero facer extensiva esa felicitación. Confeso que leí no teu libro, díxome Carlos, díxome, e bueno, eu somente só leí. Supoño que teño que relelo, porque a verdade é que tamén quedei moi pesimista e moi desafougado. O humor non o cheguei a pillar todavía, espero pillar. Pero bueno, a verdade é que queda un preocupado onde vai a nosa identidade e a nosa esencia. Bueno, non me quero estender. Agradecervos a todos que estedes aquí, a vosa presencia. Espero que ano que ven tamén podamos estar aquí disfrutando deste premio e deste convite. Moitas gracias a todos e unha aperta. Gracias.